Bueno, boas tardes a todas e a todos. Gracias por estar aquí. No que vamos a ter realmente un acto moi vinculado á recuperación da memoria nestes tempos convulsos, por lo menos políticamente, que vivimos e que amenazan tantos riscos que seguramente, recordando o pasado, pues podemos, si non evitar, por lo menos estar atentos, ¿no? E para iso temos hoxe conos a profesora Anxos García Fonte, o ilustrador Carlos Sardiña e Elena Martín, que é a responsable da produtora que fixo o vídeo. E tamén con todos nós Enrique Sanfiz, a persona que eu máis coñezo de todos, porque levamos 40 anos xuntos traballando no mundo da radio. Ele é o coordinador das emisoras municipales de Galicia e a persona que maior experiencia ten no mundo da radio de proximidade, ¿no? Da radio local, por lo menos en Galicia. Pero realmente o acto ten un doble contido que é interesante destacar. Por un lado, nos van a presentar unha banda deseñada que está presente por aquí, que se logo despois alguén quere levar, pois tamén teñen exemplares para iso, que se chama A morte nas fragas, e da que son autores Anxos García e o dibuixante Carlos Sardiña. E a continuación vamos a ver un documental que se chama Os fíos da memoria, que tamén nos conta unha historia entrañable sobre un personaxe recuperado do exilio, non? Recuperado pola súa familia. Eu, a verdad, que non me quixera estender nada máis, porque non teño máis que dicir. Deixole a palabra a Enrique para que continue co acto e a continuación interveñen os demais. De acordo? Moitas grazas a Xosé Ramón Pousa, que efectivamente, como dicía el, levamos máis de 40 anos no meu caso aprendendo del do que sabe do mundo da radio e do xornalismo en xeral, pero o motivo que nos trae hoxe aquí é presentar estas dúas iniciativas relacionadas coa memoria histórica democrática, relacionadas pero desde un punto de vista particular e personal, no sentido de que non se trata nin dun libro de historia, nin dun documental estritamente histórico, sino que o que se trata é, no caso da banda deseñada, un relato realizado, un relato de creación realizado por Anxos García Fonte, que logo explicará máis en detalle, pero que é un relato, sobre todo un relato personal, un relato da súa familia, de como viviu a súa familia nese entorno particular, aínda que bastante descoñecido en Galicia, que é o formado polas fragas do Eume, polas beiras do río Eume, sobre todo na zona da súa desembocadura, na zona dos concellos de Cabanas, de Monfero, de Pontedeume, incluso o Irixoa, Vilar Maior, As Pontes, toda esa comarca nucleada nas beiras do río Eume. E este relato ten como inspiración, por así dicilo, tres feitos históricos bastante descoñecidos, pero que son moi sintomáticos para explicar e para comprender como se vivía, como vivía a poboación da zona neses anos en particular, entre 1939 e 1951, que se entende que é a desaparición da guerrilla antifranquista nesa zona coa morte do último guerrilleiro de Pancho, Francisco Martínez Leira. Pero eses tres feitos que inspiran este libro son, por unha banda, un suceso acaecido en xaneiro de 1944, a morte dun garda civil, a morte o asesinato por parte da propia Garda Civil dun capitán da Garda Civil.
un suceso que permaneceu prácticamente moi oscurecido, porque non houbo nin repercusión del na prensa da época, nin nos libros de historia se tratou ou nin se cita ese feito, pero que foi coñecido naturalmente pola poboación da zona máis inmediata, que é a parroquia de Irís, no concello de Cabanas, pero descoñecido incluso nas proximidades. Eso é, a Garda Civil, o entorno das Fragas do Eume era un entorno rico, pero rico no sentido de que daba produtos naturais abundantes para subsistir, entre aspas, pero que era bastante impenetrable para as forzas do réxime, bastante impenetrable para a Garda Civil, que era a que se encargaba da orde pública e da persecución dos guerrilleiros na zona. Entonces, nese xaneiro de 1944, a Garda Civil vai perseguindo, quere deter a un presunto colaborador da guerrilla, vai unha partida de gardas civis, o capitán, que era o que mandaba o capitán Varela, ordena que cada garda civil se quede na boqueira dun camiño e que disparen ao mínimo indicio de que se move unha persoa sin dar o salto e seña, nin pedir ninguna identificación, nin nada. E o propio capitán volve logo por ese camiño, marcha atrás, e un dos gardas civis cumpre as súas ordes e lle dispara e o mata. Eso permanece, bueno, totalmente, claro, o réxime era un feito que non quería divulgar, porque era un feito, entendían que vergonzante solo. O curioso é que ali no mesmo lugar se puxeron unha placa co nome dese garda civil, co nome da Garda Civil caído por Dios e por España. Esa foi a única repercusión que tivo ese feito. Outro dos tres feitos que falaba que inspiran este libro é a morte por parte da guerrilla do cura de Taboada, un crego novo que había no lugar, ao que acusaba a guerrilla de sinalar os veciños que tiñan que ser represaliados pola Garda Civil e pola Falanxe, e que ao que acusaban de ser o responsable de varias mortes de veciños da zona. Entón a Garda Civil, bueno, pois ou a guerrilla, perdón, nun camiño, cando iba a dar misa a unha parroquia próxima, pois lle pega un tiro ao cabalo no que iba e máis a él e o matan. E logo lle atopan na carteira o carné de Falange, ou seja, que o cura era non só eso parece corroborar un indicio de que parece corroborar esa acusación da guerrilla, sino que el era militante de Falange Española e de das Cons. E o terceiro acontecemento que inspira o libro é que a raíz desa morte do crego, a Garda Civil e a Falanxe da zona pois inician unha represalia por toda a comarca e van coller na casa a dous presuntos colaboradores da guerrilla, os levan ao corazón das Fragas do Eume, a un lugar na parroquia de Soaserra, e os torturan ata a morte para que confesen o que saben da guerrilla, o que saben dos que mataron ao cura días atrás. Non só os torturan ata a morte nese lugar, sino que logo deixan os seus corpos abandonados. Isto ocurre o 15 de xullo de 1947 e deixan os corpos abandonados ata o mes de decembro dese ano, co cal os corpos xa están, cando ellos entregan á familia, pois comestos polas alimañas. Estes dous homes, Pedro Rico Rodeiro e Constantino López Marcos, pois son ademais de inspirar tamén este libro, son de algún xeito o centro do documentario, que empeza a raíz do neto dun deles, de Pedro Rico, porque o fillo de Pedro Rico e máis a nora escapan para a Francia ao pouco de producirse esa morte, ao pouco dese ano 47, porque a Garda Civil non só lle mataran ao pai, sino que lle estaban
continuamente na súa vivenda. Entón marchan para Francia e ali teñen 5 fillos, e un deses fillos é o que inicia agora, hai uns poucos anos, a búsqueda para saber sobre o seu avó, porque a familia tampouco lle contara moito do avó, el tampouco preguntara moito, entonces empeza a búsqueda para coñecer que pasara realmente co seu avó. E o documental é un pouco o relato desa búsqueda. Entón, eu xa lle deixo a palabra a Anxos, que foi a autora do guión do libro e que pode explicar máis en detalle esa iniciativa. Ben, moitas grazas, Quique. Eu quería agradecerlle a Quique que sempre conte comigo para todos estes proxectos que fai el de recuperación da memoria da nosa comarca. Sentínme especialmente chamada por este proxecto porque eu tamén tiña unha conta pendente. Da mesma maneira que Constantino Rico sente esa necesidade de buscar, de recuperar a historia do seu avó, eu tamén tiña a miña propia historia aí chamándome á porta e dicíndome conta. Eu sempre vivín en Cabanas, excepto este pequeno tramo de formación en Santiago, onde coñecín aquí algúns compañeros que están aquí presentes nesta sala. Desa maneira, digamos que eu considérome tamén unha criatura das Fragas. Cando eu era pequena, a miña nai, que era mestra, levábame con ela á escola, entón íbamos montaña arriba ao Concello da Capela, que queda Cabanas, a Capela, ali pasábamos o día, despois volvíamos un pedaciño andando hasta que nos viña a buscar meu pai co coche. Entón, todo este entorno empapa as miñas vivencias. Esa maneira de sentir a natureza nas distintas estacións e tamén recibir o legado, a tradición oral por parte da miña familia, porque eu criei-me nunha familia onde convivían varias xeracións. Os pais, claro, os meus avós e a miña bisaboa. Entón aí había moitas historias. Unha parte moi importante dese legado oral pois tiña que ver coa guerra, non? Un momento dunha violencia atroz. Pero na miña casa sempre se falou deso. Non todos os días, pero sempre xurdía de alguna maneira e eu desde que era nena pois sabía que houbera unha guerra. Se me emociona un poquinho, non se preocupen, despois xa recupero e volvo outra vez ao meu ser, que a miña familia pasara moi mal, que había escapados nas Fragas, que especialmente durante unha temporada que o meu avó romperon as costelas, estuvera o home en repouso, e prácticamente chamábanos a meu irmán e máis a min para contarnos cousas moi bonitas, cousas que tiñan que ver cos mouros, cos túneles subterráneos que os mouros tiñan desde o Monte Castro ata a beira do río, e mesmo por debaixo do río había outro túnel que conectaba co Castelo de Andrade, etc. As historias dos escapados, esas eran especialidade da miña avoa, porque a miña avoa, a que lle mataron un irmán, sempre sentiu como que eses escapados eran como os heróis que non puideran coller, que non puideran matar, non? Entón, ela sentía unha especial simpatía e contábame, porque sí, chamaban o Campante, era un home moi guapo, moi atrevido, tiña mozas en todos os sitios onde iba, deixabanlle dormir e tal, e a Garda Civil andaba detrás del, pero non podían con el, porque... Entón, eran unhas historias tan apaixonantes, heroicas, épicas, ao mesmo tempo tamén fantasiosas, porque aí estaban os mouros e as mouras,
que aparecían, que bailaban cando saía o sol na mañanciña de San Xoán, etc. Entón, todo isto, que é o meu imaginario infantil, tiña que seguir neste libro. Como decía Quique, non é un libro de historia, pero todo o que se conta aquí, todo isto foi verdade. E foi verdade, asegúrovolo, porque nin os meus avós me contaban mentiras, nin os meus veciños, que despois me corroboraron moitos anos despois, cando eu me preocupei. Pero mira, os meus avós decíanme que isto fora así, así, así. Foi, muller, foi así e tal, e con máis detalles. Entón, toda esta memoria oral, que moitas veces foi desprezada, ou foi mal entendida por moitos historiadores, digamos que recobra aquí, casa todo perfectamente, é como un puzzle o que llevas encontrando o sitio, móvelo un pouco, e danos unha idea do que foron eses tempos terribles despois da guerra, eses anos durísimos de fame, de represión, que prácticamente chegaron ata os anos 60. Traballei man a man con Carlos Sardiña, que é o meu debuxante preferido, co que me entendo moi ben, e moitas veces o guión que eu escribín, pois chamábame, entre a nosa conversación e tal, foron xurdindo todas estas imaxes que me parece que reflicten moi ben cal é o espírito do guión e o que eu quixen transmitir. Moitas grazas. Entón, agora xa fala Carlos Sardiña. Boas tardes. Bueno, esta novela gráfica, basicamente, penso que está feita non con impulso, pero xa vedes a emotividade que reflexa Anxos cando fala dela. Isto non ten unha historia boa, nem un argumento que desenrolamos ao longo do tempo. Fixémola, non vou dicir no tempo que nos levou, porque igual parece un pouco tal, pero está moi feita desde dentro, se ve claramente en ela, e para mí foi un reto, porque foi un montón de... son 120 páxinas que son, dende que vexades, son viñetas pequenas, teñen problema con galego, que non é moi fluido, pero bueno, son dibuixos moi grandes, entón son, a mellor leva 250 dibuixos desta novela gráfica. Foi un reto para mí, traballar con esos é moi fácil, moi dado, perdón. Quero facer unha lanza a favor dos tempos que corren, que hoxe en día estamos vivéndonos totalmente invadidos por a inteligencia artificial e todo. O meu campo de ilustración está vendose afectado de maneira tremenda. Hoxe en día calquera pode ser ilustrador, calquera pode facer un dibuixo impresionante con 4 tonterías que poden sair. Isto está feito a man, eu penso que hai que ponderar as cousas feitas a man. O valor deste libro, do traballo de Anxos, que é indiscutible, tamén que está feito a man e desde dentro, e nada máis. Bueno, eu pouco vou dicir, porque prefiro que o vexades, pero está un documental feito a partir da idea que nos transmitiron tanto Anxos como Enrique. Eu igual no que incidiría é na dificultade de transmitir, claro, porque nós contamos a historia de unhas persoas que foron represaliadas a través da familia que queda, non? E é moi complicado, se non tes moito tempo ou moitos recursos ou moita capacidade, pois conseguir como imaxes ou a cosas así que deses tempos, non? Entón, bueno, aquí é un traballo que fixemos cos recursos que tiñamos e sobre todo que fixemos en Xarda, somos unha cooperativa moi pequeniña, que facemos as cousas coa intención sempre de que se vexan e como un pouco de cambiar o mundo. Isto é moi tópico, non? Pero é un pouco a intención, non? E cando traballamos tamén un tema como este é con esa mesma intención, precisamente. Eu creo que hai que falar moito máis, por desgraza, como comentaba, creo que era antes Anxos, deste tema, porque está volvendo. E eu boto de menos aquí a xente ainda máis nova, por exemplo, porque creo que fan falta que elas estean aquí.
E nada, isto é unha peza feita con iso, con moito cariño e con moitas ganas de que se coñece a historia de persoas que foron asasinadas e que a historia intentou ocultar. Bueno, en primeiro lugar, quería daros os parabéns polo traballo feito, tanto aos autores do texto como a editora e máis tamén a un dos promotores que porque a verdade é que en fin, a guerra civil xa sabemos digamos as mortes, a destrucción e demais que supuxo, pero sin embargo o período entre o 39 e o 59 foi un período moi descoñecido pola ciudadanía en general, non? Porque foron períodos de fame, de represión e de morte tamén, non? Entón, neste sentido, quixera vos agradecer ese traballo, porque me parece que en estes momentos anteriores onde aparecen no horizonte próximo Simpatizar. Exactamente, esas mesmas forzas reaccionarias e fascistas, pois é moi doado poñer en riba da mesa isto que sucedeu e que nos debería, decir, non só rexeitalo, sino, efectivamente, tratar de que, sobre todo, as novas xeracións o entendan e podan, de alguma maneira, manter a ilusión e o entusiasmo pola democracia, polos valores democráticos que se defenderon durante todo ese tempo e que, efectivamente, personaxes como Pedro Rico ou como Pedro López, pois, efectivamente, pagaron caso a ello. Sí, eu creo que, bueno, este acto fixémolo tamén no Colexio de Monfero en na parroquia de Taboada, que é a parroquia de onde eran estes dous homes. Bueno, no Colexio de Monfero recibiron os rapaces con moito interés. Hai unha profesora de historia ali moi boa que é un auténtico lince pedagóxico e puxo aos rapaces a entrevistar as súas avoas, a xente maior da contorna para que lle contaran como se viviran eses anos e fixo un traballo excelente. Pero na proxección que tuvemos en Taboada, que tamén se seguiu con moito interés, co público cheo, con tamén moitas felicitacións, pero dixo nun coloquio que houve posteriormente similar a este, un dos veciños presentes dixo: na casa de Amador aínda non foron votar hoxe. Amador era, porque antes ali fixemos unha lectura dos nomes de todos os veciños de Monfero. Monfero, nun período de un mes, de 30 días, matan a 10 veciños. Ali, antes, entre setembro e outubro de 1936, matan a 10 veciños, entre eles o alcalde, os concelleiros, os dirixentes das sociedades agraristas, todos os dirixentes sociais que había en Monfero, os liquidan nese mes. Entón, entre eles estaba Amador Rodríguez Guerra, que era o dirixente agrarista dali, xa de había anos, desde comezos do século XX, estivo promovendo o agrarismo. Monfero é un concello fundamentalmente agrario e gandeiro, e ele era o histórico promotor do agrarismo. E ese o matan, ele escapa, intenta escapar, pero o matan nese período, neses 30 días fatídicos de Monfero. O veciño decía: na casa de Amador aínda non foron votar hoxe. Que é o que nos interpretamos diso? É que lle meteron o medo no corpo de tal maneira que aínda non foron votar hoxe, que non queren saber eso porque teñen interiorizado ese medo
que logrou meter a ditadura en 40 anos, non só nos 3 anos de guerra, que en Galicia non foi guerra, senón neses 40 anos de represión, e que por eso é moi útil traer ao día de hoxe, a 2026, todo eso, porque os aspectos da ditadura, hai aspectos da ditadura que non son suficientemente coñecidos. É dicir, todo o mundo parece dar por sentado que un réxime autoritario pois persigue aos que teñen unha ideoloxía diferente. Eso se pode dar por sentado, que eso, pero que a ditadura de Franco, entre 1939 e 1977, trouxo moito máis ao Estado, trouxo pobreza, trouxo emigración, trouxo falta de desenvolvemento, trouxo as fames de 1941, de 1945, etc., etc. E todo eso, claro, o que decía Bertolt Brecht, bueno, se van a polos comunistas, eu non son comunista, se van polos socialistas, eu non son socialista, se van polos anarquistas, eu non son socialista, hasta que viñeron por mí. A persecución dos adversarios políticos é algo que se dá por sentado e que, máis ou menos, que non está implicado pode dicir, eso non vai comigo, pero todo o que trouxo a ditadura, eso vai con todo o mundo. A pobreza, a emigración, a miseria cultural, todo eso afectaba ao 95% da población, excepto ao 5% dos beneficiados que vivían do réxime. Pero o 95% da población, explicar iso, eu creo que ten moito sentido pedagóxico no ano 2026. Unha pregunta, o formato ese elegido de banda deseñada, que non é así moi habitual, se debe á carencia de imágenes e, en todo caso, como se recuperan as imágenes desa realidade contada? Son imaginadas? Cando tes un informante como Xosé Carbón, vaise creando a imaxe xa, porque explícacho con pelos e sinais. Atáronos con arame de cobre ás abeleiras, torturáronnos e deixáronos quedar ali, un aquí, outro ali, que era Constantino era rubio, pero non vin eu, que eu vin o seu pelo sobre as pedras meses despois. É dicir, eu xa teño esa imaxe, non me fai falta unha reportaxe gráfica, teño esa imaxe e Carlos dibuixo. Por que unha banda deseñada? Pois precisamente eu non son historiadora, eu non son historiadora, pero eu quero contar unha historia, eu quero contar o que me foi transmitido, porque iso tamén é historia. É unha maneira de divulgar, é unha maneira que eu teño de chegar ao público máis, non sei, de outra maneira, a outro público, non académico, non especializado, non a todos os públicos. E as imaxes transmiten moito. As imaxes con pouquiño texto, porque, a ver, dirán, esta fixo o guión, que guión fixo? A ver, así aquí, pero, mira, casi non escribiu nada. Aquí o que traballou foi o amigo Carlos. En certa maneira é verdade, pero as imaxes estaban aquí e Carlos ten a man para transmitilas. E ademais hai outro motivo para escoller a banda deseñada, porque na radio sempre os teóricos da radio din, como ben sabe Xosé Ramón, que hai que intentar, cando se plantexa facer un programa, hai que intentar interesar a unha persoa que non está absolutamente interesada polo tema que vas tratar. Porque se ti vas tratar da historia da ditadura, se hai un que lle gusta o tema da historia da ditadura, xa sabes que o vas enganchar, aínda que fagas regular ou incluso que fagas mal, xa o vas enganchar. O mérito é enganchar a alguén
que non están absoluto interesados por ese tema que vas tratar. E nós fixéramos, tamén debuxado por Carlos, hai anos xa, unha banda deseñada sobre a historia de Alexandre Bóveda. Entón eu cheguei a casa un día, o día que sacamos o libro, eu deixei ali posto encima da mesa, e o meu fillo, que daquela tiña 18 anos, se achegou ali e se puxo a ler o libro de Alexandre Bóveda e rematou de lelo. Claro, se eu lle chego cun libro de historia, cunha biografía de Alexandre Bóveda, xa escapa correndo, nada máis o ves encima da mesa. En cambio, o formato de banda deseñada foi collelo e a través deso pois leu o libro e se enterou dunhas pinceladas sobre a vida e a morte de Alexandre Bóveda. Entón, eso nos corroborou no acerto de utilizar este formato. Eu quería comentar dúas cousas. Primeiro, parabéns de novo. É moi oportuno porque onte en Baleares abolleron a lei da memoria histórica entre o PP e Vox. Están o desexando, Están rabiosos. E depois tamén me parece moi oportuno, como profesor xubilado do instituto, me parece unha reportaxe moi interesante para levar os institutos a estudiantes de bacharelato que teñen o tema da guerra civil, forman parte do currículum de historia, e parecía moi oportuno aos institutos da zona, se podía ver por aí. Claro, é que sobre todo o que queremos transmitir é isto. A historia témola na casa. A historia é o que viviu meu pai, o que viviu, a fame que pasou meu pai, as palizas que lle pegaron o meu avó, eso é historia, non? Entón, temos o deber, que non se conmove con esta historia deste home francés que chega aquí e por que non lle preguntei eu a miña nai, por que nunca falei desto, por que non sei nada do meu avó? Entonces, esta historia de ir recuperando, tamén reencontra a súa familia, eso é unha historia humana que nos toca a todos, non? A mí gustaríame poñerlles estos de la memoria histórica, vamos a volver... Que falen con este home, a importancia que tuvo para él, un home que, digamos, estaba en Francia, él considérase francés, considérase, vamos, non sei, é máis francés que Carlomagno, pero unha parte do seu corazón está en Pontedeume, non? A tumba da súa nai ten a ponte, esa homenaxe de... Eu tamén son un pouquiño de aquí, ele tamén é un pouco criatura das Fragas. É unha historia que é bonita, unha historia que transmite, non sei, valores humanos, solidarios, tenros, non sei. Gustaría, de verdad, sin revanchismo, sin babearse, con non. A ver, todos podemos poñernos no lugar del, ou se eu conto o que me contaban os meus avós, todos podedes poñervos no meu lugar, non? É reflexión, a guerra, as réximes autoritarios e tal, son unha putada. Non levan a mal. Ademais, crean traumas que se transmiten por moitas xeracións. Esas maldicións de antes de por 7 xeracións que tal, home, é moito máis que 7, moito máis que 7. É así. Sáibalo, como eu seino, porque, bueno, son un caso especial. A min contábamos na casa. Pero en poucas casas, o normal era ocultar. ¿Qué estaba diciendo? No me acuerdo, da igual, nada importante. Bueno, quero dicir que sí, que é un trauma, Contencho ou non cho conten?
Bueno, pois se non tedes máis cuestións, os que irades, aí temos a banda deseñada á venda, e o Carlos Sardiña vos pode facer un debuxo, unha dedicatoria, un debuxo aos que queirades.